A tribo que conserva o lume é unha trama policial onde dúas mulleres tentan esclarecer as causas da morte do protagonista, Thomas Dinger. Unha delas, a Lía, foi a súa amante e a outra, a Marlene, a súa profesora de antropoloxía na Universidade de Barcelona. Cada unha emprende unha liña de investigación diferente e entran en mutua competición, porque non sabemos se o Thomas Dinger era ou non un anarcoprimitivista, se era ou non un axente dos servizos de intelixencia norteamericanos, se era ou non profesor na Universidade de Ann Arbor, mas si sabemos que fundou unha asociación en defensa das linguas ameazadas, que escreveu unha gramática da lingua amerindia Potawatomi e que participou en accións subversivas de tipo ecoloxista. Para alén disto, temos toda unha serie de personaxes secundarias que dan toques de ironía ou de humor, e todas elas partillan un trazo común, o de estar en unha encrucillada cultural, a da globalización, con diferentes concesións á cultura dominante. Ao final, a tribo Potawatomi non é así moito diferente da tribo galega. Tal vez unha comunidade mínima, con chave libertaria, sexa o único camiño para os proxectos colectivos e tamén para estas personaxes con vidas sentimentais singularmente complexas. Tudo desemboca nun final rápido, con ingredientes sorpresa, con aspectos dramáticos, con aspectos cómicos, penso que con un espazo para a esperanza.